Bo día, benvidas e benvidos a este evento que realizamos con motivo do Día da Ilustración 2021 e que, como sabedes, se festexa mañá 30 de xaneiro. É un evento que organizamos todos os anos desde a Asociación Galega de Profesionais da Ilustración, a ACPI, en colaboración coa Xunta de Galicia. Este ano, o Día da Ilustración está dedicado a unha magnífica ilustradora e unha auténtica pioneira da Ilustración de Galicia, Lolita Díaz Baliño. Esta edición, que xa é a oitava, é ademais especial por moitos motivos. É a primeira que organizamos desde a nova directiva da ACPI e é tamén a primeira que se retransmite íntegramente online, por motivo da situación sanitaria na que nos atopamos. O día de mañá é unha festa para todos os que desfrutamos da ilustración. É un momento no que festexamos públicamente a nosa paixón por este medio artístico e é tamén un momento no que a reivindicamos e reivindicamos o seu papel dentro das industrias culturais. A elección da data na que se celebra tamén fala ben claro dos obxectivos que persigue o Día da Ilustración. Por un lado está, como dicía, reivindicar o medio, festexar o medio, pero por outro lado tamén rendir tributo, facer unha homaxe a todas aquelas ilustradoras e ilustradores, como Lolita Díaz e como Castelao, que dan forma ao noso imaxinario, á nosa cultura, que ao fin e ao cabo é o que constitúe a identidade dos povos. Por iso, como queremos darle toda importancia a esta data, queríamos este ano facer algo especial. E decidimos convidar a 4 ilustradoras galegas de diferentes ámbitos, Lidia Cao, Nuria Figueiredo, Iria Ribadomar e Laura Romero, para que realizasen unha imaxe, unha ilustración, sobre aquel aspecto de Lolita Díaz que lle resultase máis inspirador. Durante as últimas 2 semanas, a modo de antesala dos festexos de mañá, fomos publicando nas redes sociais da nosa asociación as imaxes que prepararon para tal efecto. Agora mesmo podedelas ver xa todas agrupadas na web deste evento diadailustracion.gal, que desde aquí evidentemente vos convido a visitar. E como remate a estas iniciativas, hoxe temos o prazer de asistir a 2 magníficas charlas. A primeira está impartida por Carla Berrocal, unha das autoras, unha das ilustradoras máis importantes a nivel nacional neste momento, que nos falará da súa obra e tamén da súa experiencia como ilustradora. En segundo lugar, falará Rosario Sarmiento, unha historiadora, comisaria e crítica de arte de reconhecido prestixo e con unha trayectoria xa moi consolidada, que é ademais unha especialista na figura de Lolita Díaz Baliño, así que nos trazará un panorama do seu traballo como ilustradora. Nada máis pola miña parte, agardo que desfrutedes destas charlas que programamos para hoxe. Me despido sin máis, facendo un paralelismo co Día das Letras Galegas, desexando 1000 xaneiros máis para a Ilustración Galega. Moitas grazas.